popularizarse e en Galicia consómese, a que se consome na nosa comunidade procede dos nosos montes. A súa principal vantaxa é o aforro económico, que pode superar o 50% en comparación a outros combustibles. A biomasa forestal procede dos bosques ou dos residuos da madeira. Por exemplo, todo o que se apaña cando se limpa un monte pode acabar convertido en biomasa. Chega ás casas en formas de pellets ou mesmo de leña e emprégase principalmente nas calefaccións. É unha enerxía autóctona, unha enerxía renovable, unha enerxía limpa e, sobre todo, moi económica. Estas caldeiras darán servizo a partir da semana próxima no Aeroclub de Santiago. Servirán para a calefacción e para quentar a auga. Como a este lugar, hospitais e outros edificios públicos e algunha comunidade de veciños decidíronse nos últimos tempos por esta enerxía. Os seus responsables optaron por ela principalmente polo aforro económico e que aí está a súa principal ventaxa. Sirva como exemplo que unha vivenda que habitualmente consume da orden de 1000 litros de gasóleo ao ano en calefacción, isto ten un custe aproximado de uns 1000 euros ano, con biomasa, lóxicamente, poder diminuirse prácticamente entre un 50 e un 60% o custe de calefacción. Ademais, tendo en conta que é un combustible que temos case á porta da casa, o seu uso diminúe a dependencia enerxética do exterior.